¡Qué garrido es! Mira cómo mira para atrás. Si he conocido la televisión, hay que curar. Sí, hombre, pues no. Dálida, Fernando, fumando por ahí adiante para cantar, veña. Día y no se ve, joder. Rosiña moi boa moza, a máis bonita do seu lugar. Viña da fonte cun balde de auga e con Benito fuese a topar. Onde ia Capocio Lombo, viña do monte de traballar. E de carros auga pouca auga, pero ela non chega aquí xogar. Raza que se deteñó, porque no monte ia calor. A tua auga está fresquiña, dame unha pouca, fai o favor. Benito vai quedar aí, pois é que se le bebe na fonte camiña, auga non é pra ti. Pero Benito tiña malicia, o que quería era enredar. Le agarrona pola cintura e da rapaza quixo abusar. Quixo de nena non sexas cerca, pois algún día ya pola cabeza e así Rosiña pudo escapar. O Benitiño todo mollado, quedou vestido estuvo me ben. Marchou pra casa moi caladiño e non lle dixo nada a ninguén. Aparte te lo traes si crees, o sea, Atención, señores, digan todos conmigo en una voz. Vive el señor don Juan Mendoza acompañado de su esposa y de toda su familia, como natural de San Cristóbal de Reyes. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! ¡Viva nuestra unión! ¡Viva! Vuelvo y repito. Atención, señores, digan todos conmigo en una voz. Vive el señor don Juan Mendoza, acompañado de su esposa y de toda su familia, como natural de San Cristóbal de Reyes e industrial en la mina. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! ¡Viva nuestra unión! ¡Viva!
venga. Oh, a ver. Pero bueno, hombre. Nel se ne avete scrivano. E onde mandan? ¿Te pasa así? Bueno, se arriba. Está cayendo, Claro, aí, pregúntale. Preso número 9. A ver. Eu teño liviño. No, yo tú. Échalo, Aló, a ver, ¿qué decís yo? Vos a ver. Santiago, ti nunca me filló. Vos me fillaste tú que nada. Eu non podo andar atrás de vos. A ver, ¿qué? Non queres? Todo mentido. Este que é o autoservicio. Eu creo que caso non gusta máis de nós. A ver, Onde están os peixes? eu quero dar besos. Este do Malitín é representante do Antroido do ano pasado. Do ano pasado. E vai me cago en pisco, non sei como vas a falar. Vamos, Rafón! Vamos, esponxón! Non facedes máis que roer, pioxo mon. Pero veña, ahora traballar pouco, pero... Oye, Atención, señores, digan todos conmigo en una voz. Vive el señor don Horacio Sol. ¡Quieta besta! ¡Cago en Dios! Atención, señores, digan todos conmigo en una voz. Vive el señor don Horacio Usol, como natural vecino de Santa María de Trovi. ¡Viva! ¡Viva la gente de su mayor aprecio! ¡Viva! ¡Viva nuestra unión! ¡Viva! Está a chegar o carnaval Sí, aquí á verdad. residencia. Sí. Están vindo rapaces de coro de bonito por aí arriba. Sí, no. Usted non se disfrazou? Non, Non. non. É por qué? Porque non, hai os tíos que estou aquí, non sei. Pero está todo preparadiño. Para sí. Todo posto para recibilo. Hombre, claro. Sí. Sí. Que é o que máis te gusta dos carnavales esa zona? O que me gustame todo, cara. Sí. E a xente que ven a cabalo? Apagado, gustame máis, que van agora van a cabalo. Sí, ahora van a vir, Sí, veñen. eu falo mal, que non falo moi ben, pero... Entendemos. Entendemos. Sí. É que, se se hubiera disfrazado, de que lle hubiera gustado? Oh,
Estuvo aí 3 anos e medio de monxa, gallo. De monxa? De monxa, gallo. Monxa? Sí. E por qué? A ver. Porque sí, gallo. Bueno, vou facer outro recorrido por aí a falar cos seus compañeiros. Vai. Vamos a ver, temos con nós que está aquí en Reis Miss Galicia. Miss Galicia é daqui. Sí, Miss Galicia é daqui, pero das antiguas, das vellas. Hai que representar algo á xente vella, das gordas, que non sean todas nenas bonitas e delgadiñas, porque eso tamén montar enriba dunha cousa moi fina igual non aguanta. As vellas temos máis serna, máis aguante, e facemos as cousas moito millores, temos máis práctica. Máis práctica. Claro. Había moita xente maior representando. Sí, había moitas. Había polo menos unhas 30 ou 40. E aplaudindo no estadio moitas máis. É unha cousa especial para elas. Que foi o que máis te gustou logo ao xurado de vostede para elixir a Miss Galicia? Non sei, se me veo a simpatía, se o meu corpiño ben feito dos meus ariños. Home, o corpiño moi ben feito. Sí, de riba a baixo. Miren vostedes o ben feita que é. Mantén a línea. Mantén a línea un pouco exagerada, pero todo é comer, que comer tamén é sano. Terá un réximen, sí, comida equilibrada, digamos. Sí, unha equilibrada de gordura. Outras teñen equilibrada de flacas. Eu teño equilibrada de gordura. Despois ten un pelo, para ser maior ten un peliño, digamos. Sí, home, pero uso moita peluquera, estética e cousas desas. Moi maquillada tamén. Tamén. Ese roxo nos ollos queda moi bonito. Home, hai que disimular algo, os quiliños e a idade, Miren os pendientes. Os pendientes son de cada coloriño. Ai, sí, son de cada coloriño. Este de aquí que é ouro, non? Un representa Galicia Norte e outro representa Galicia Sur. Faltame o oeste e malo, o este é oeste. Bueno. Espero iso para o próximo ano. Ese para o ano que ven. Para o ano 2001. Sí, é unha pulsera. Unha pulsera que me regalou a miña nena. A súa nena? Sí, a miña nena tamén se vai en camiño de representación das gordas. En representación das gordas? Eu vou en representación das mamás. Bueno, é unha cousa que non lle preguntei, vostede como se chama? Chama a señora Josefa, Ramona. Ramona? Sí, Josefa Ramona. Josefa Ramona, bueno, pois Josefa Ramona, enhoraboa polo título de Miss Galicia. Sí, o diploma non o podo enseñar porque o deixei na casa, porque vale moitos míos están reservados. Vale, pero non se preocupe que xa o veremos outra ocasión. Vale, cando queirades pasar ali pola casa, invito-vos a ver as coronas que teño ali, os títulos e todo. Dígame, vostede quen é, porque con esa minifalda, eses zapatos vermellos, esas... Unha cousa rara, non sei. Esas medias marróns que combinan moi ben co negro. No rastro. No rastro. Reina no rastro. Compronas no rastro. Claro. Ese bolso de piel auténtica. Ai, non. Eso é un dibuixo mal feito. Pero, bueno, os carnavales xa sabedes que vale todo. E canto máis mal se veña, mellor se está. Hai unha peluca tamén moi... Bueno, isto é peluquería, Isto é peluca... Ai, non é peluca, é peluca. Cuidado, é un maquillaje, unha maquilladora da televisión, de Galicia, Xa vexo que está moi ben maquillado. Sí, foi unha maquilladora, hostia. Pero creo que non lle vou pagar moito, porque non me deixou moi ben. Non deixou moi ben? No. Pero despois ten un abanico... Home, o abanico... Do maquillaje, espera, deixa o abanico. Que opino do maquillaje? Sí. Ou que tapalla un poquinho máis a barba, porque por eso... É que eu era a muller barbuda, pero... Era a muller barbuda? Era a muller barbuda, pero fixeronme ser muller normal, é así. Mira, jodeus o choio. A ver, seguimos co abanico. De onde veo o abanico? De Andalucía? O abanico veo de Andalucía, pero no choio dos carnavales rompino todo. A ver, pero enseño o abanico, a ver que bonito é. Ai. Pero non está moi bo día hoxe para abanicar a un, Estaba mellor onte,
O choio era onte, pero hoxe jodeu o home do tempo. Dixo que estaba bo día e veu normal. Bueno, pois disfrute, ainda que o día te hace. É o que se trata, pasalo ben, era máis. E hoxe que o deixaron en libertad condicional... Home, carnaval no Concello non vou vir eu. Se non veño eu non hai carnaval, pero non obstante... Vostede é de Reis, entón deixade de mir ao meu carnaval na miña parroquia. Bueno, como de Reis non, estou de prestado, pero bueno. Está de prestado, pero bueno, é como se estuvera, non? Sí. Supoño que pesará moito isto, non? Quieta, que aí... Pesa moito, pesa. Aquí van os pecadiños todos que cometín. Todos. Levos agachados por si acaso. A ver, pero díganos cantos pecadiños, a ver. Os sexuales ou os outros? Queira. Millor non. A ver, aquí detrás hai un neno que, mire, o neno está ca pistola. Non é policía, pero pouco lle falta. É a mosca cojonera de todo o día. Xa, tranquilo, xa marcho ahora. A ver, ti, de que vas disfrazado? De sheriff. De sheriff? Sí. Andas atrás dele, claro. Sí. Para que non che escape. Escapou da cárcel. Anda escapando. Minteume, entonces, e díxome que o deixaran en libertad hoxe para poder vir aos carnavales. No. Escapou? Sí, Pois escapou da coño, cárcel. leva preso de novo. Vale. Vale. Dille que non, dille que os que temos tráfico de influencias podemos entrar e salir cando queiramos. Rosquilleira. Sí. Hoxe veo aquí o carnaval a Reis, deixou as súas romerías. Romerías aí por aí adiante, supoño que aí andará por todo Galicia, non? Sí, vendendo algunhas, sí. Sí. Vemos aquí as rosquillas. A como as vende? Pois estas que son máis grandes a 400 e estas que son máis pequenas a 200. E vendense ben? Bueno, bastante ben, a mí só me quedan 4 aquí no cesto para vender. E casi son as últimas. Bueno, menos mal. Onde se vende mellor? En unha romaría normal, como pode ser, eu que sei, Nosa Señora das Cabezas Puñamos, por exemplo. Ou nunha festa así de carnaval, como a... Nunha festa de carnaval. Véndese máis unha festa de Sí, carnaval? porque todo o mundo colabora. Sí. Vostede cantos anos leva dedicándose a isto? Bueno, eu é o terceiro ano que ando con isto. É o terceiro ano? Sí. En que leva moi pouco tempo. Sí. Ten unha tradición, xa a miña súa nai andaba con rosquillas. No, son eu a primeira. É vostede a primeira. Sí. Bueno, pois siga vendendo as rosquillas. Graciñas. Votaron as mulleres da parroquia. Algunhas teñen uns cornos que non collen pola porta. O que é máis increíble que lle pasa a muller. Ten os cornos postos que non o deben saber. Parece o mesmo demo que pasa vos
fin de semana pasan cousas a montón. E nos indios máis oscuros hai extrañas reunións. Hai quen di que foi o demo por levarlo encerrado. E agora, moi cabrón, foi nos botar o megallo. Rebelde poder moito polo conto do megallo. Pois en todos os camiños andan os condos tirados. Dejamos alta aí, a vella ten que vamos alta. Pedimos perdón ao demo por leválo encerrado. Por lo menos no entroido que non nos rasqueou carallo. E seguimos nos por hoxe dando vos un bo consello. Hai que andar con cuidado cas cousas que son do demo. Quieta cuca, Juan, dixen eu non me lavara.